Nos imos seguir falando deste cura de Vilanova dos Infantes, de don Adolfo, porque mañá unha asociación que se creou hai 2 anos polos que foran os seus monaguillos e que precisamente leva o seu nome, Adolfo Enríquez, vai levar a cabo unha homenaxe para conmemorar o 10º aniversario do seu asasinato. O asasinato dun home que era fundamental para Vilanova dos Infantes. Seus son moitos dos logros e dos avances que se conseguiron na vila, unha vila que quere seguir recordando a don Adolfo pois co nome que lle puxeron os seus veciños, don Adolfo, o home bo. Estamos na igrexa parroquial de Vilanova dos Infantes, semana na que se está homenaxeando a don Adolfo e chegou o momento de facer un repenique na súa memoria. Temos estes días aquí a foto de don Adolfo, estamos con Emmanuel, que é o novo párroco de aquí. Estes días, como estades recordando a figura de don Adolfo? Basicamente, o que intentamos é coñecer máis a don Adolfo a través do corazón das persoas que o coñeceron e, sobre todo, pois sanar as feridas da pérdida del. E tamén, pois reivindicar un pouco o que foi o seu legado e a situación tan injusta que quedou o seu caso, non? David, para ti, don Adolfo foi unha persoa moi especial na túa vida. Sí, don Adolfo era unha persoa moi bondadosa e moi querida aquí en Vilanova dos Infantes. A día de hoxe, a ferida tedela aberta. Efectivamente, sobre todo cando chegan estas fechas, porque nós falamos e decimos, seguimos igual. Quedamos sin párroco e quedamos sin a Nosa Señora do Cristal. Nós o que queremos é pedir xustiza. Unha xustiza que hasta agora nos leva negando 10 anos. É dicir, levamos moito tempo esperando e continuamos con esperanza. Xa que judicialmente son 20 anos e me parece que para que prescriba o crime estamos en 10, é dicir, eso quere dicir que estamos na mitad do partido. Non era un cura, era Dios en persona. É verdade, este párroco. Don Adolfo era unha persona moi boa, era un veciño máis, axudaba os pobres, dáballe limosna a todo o mundo que pasaba por a súa casa sempre aberta, e era un veciño máis, a parte de sacerdote, era un gran veciño máis, era moi boa persona. Eu o único que digo é que este home tiña que estar nos altares, tiña que ser santo, e con eso creo que xa digo suficiente. Pois estamos aquí para reclamar que se faga xusticia, porque a xusticia, bueno, que colleron a Deus deixáronos, estamos igual. Non se sabe nin da Virgen, nin se sabe de quen o matou. Bueno, en 10 anos que leva fallecido, pois xa debía haber algo de xusticia, pero vamos, de momento non se sabe nada. Sufrese pois, esa pérdida de don Adolfo que é irreparable, é dicir, non. Don Adolfo sabemos que non vai volver, a ver se pode volver, don Adolfo non vai haber outro.